punto o expediente de 2 contadores de 2021 foi por urxencia na comisión informativa do mes pasado, obxecto desta delegación que derivado do valor estimado do contrato de asfaltados que se vai ejecutar, que ten por un valor estimado de 1.372.000 euros, non recordo mal, que como supera o 10% dos recursos estimados, neste caso 945.000 euros, o órgano de contratación sería o pleno. A través deste expediente que se busca a delegación e a comisión de órgano de contratación desde o pleno a alcaldía, gañando así, desde un punto de vista técnico, maior rapidez, maior eficacia no desenrolo deste contrato. Bueno, podíamos facer outra cousa, que era facer 3 contratos de 700.000 que non pasaron os 900, pero, bueno, por axilizar, sabedes, a complicación que hai de personal e de hoxe, bueno, pois é unha realidade, simplemente delégase para este caso concreto. Podíamos pedir a delegación para todo, pero é só para este caso concreto. Sofía. Ben, bueno, vostede acaba de decir, podía pedir a delegación para todo, e só para este caso concreto. Casi que llevamos ter que dar as gracias, señor alcalde. Vamos a ver, o pleno ten unha función. O sea, e oiga, teñen maioría absoluta, xa o sabemos, pero que os contratos veñan a pleno é interesante, non? Para, polo menos, poder manifestar a nosa opinión. Porque, a ver, vostede dixo, podía sacar 3 de 700, pero non debe, poder pode, pero non debe. Se o contrato de asfaltado é de 1.300.000 e que ademais ven por urxencia, ven a delegación, nin tan sequera, non sei, podíamos ver o detalle de obras que se vai a facer, un pouco de información. Xa sabemos que ten maioría absoluta e pode facer, e de feito faino porque pode, senón, pero home, máis transparencia, porque é vostede un alcalde socialista, isto é involución democrática, non? Porque, non, pois agora, todos os asfaltados, os contratos por 1.325.000 euros, vámonos a enterar pola plataforma, si funciona. Polo menos, outros contratos de importes importantes, como pudo ser o do SAF, ainda viñeron unhas cuantas veces a pleno. O que poidamos aportar a oposición, home, non sempre, pero facémolo, o sea, sempre é positivo, non sempre o teñen en conta, quero decir. Entón, eu penso que por axilizar, home, axilizar, eu penso que non se ten que vaciar o pleno de competencias por axilizar 2 días, ou 3 días, ou, non sei. Eu non o vexo, vamos, non o vexo positivo para o Carballiño. Nada máis. Alcalde, non gusta, non é propio, porque eu imagino, me pensei estes días que pasaría se isto pasa cando vostede e eu entramos nesto, estábamos ali sentados na oposición e o alcalde era Argimiro Marnotes tamén con maioría absoluta, non se atreveu a tanto, é dicir, está vostede retirándolle absolutamente calquer competencia ao pleno, deixando o pleno completamente baldío, casi é mellor que dentro desa área de cultura, cando teñamos pleno, nos traian aquí uns monicreques e nos fagan algún número de maxia, porque o pleno dentro pouco non vai servir para absolutamente nada. A mancomunidade, por un lado, isto para a alcaldía. Cal é o problema? Eu xa lles digo que penso que isto teñen que retirar, aparte, señor secretario, máis do mesmo, pero neste caso máis grave aínda. A lei di claramente que se excede o 10% do orzamento ordinario do Concello ten que facerse a través do pleno. Efectivamente, a lei contempla a posibilidade de facer esta modificación e que sexa o alcalde quen decida sin ter que pasalo por pleno. Pero tamén di que hai que motivalo. Ula motivación. Eu non a vin. Non hai ninguna motivación. E máis, vostedes dixeronnos de palabra que é para apurar máis. Eu pregúntolle, aquí non di cantos días se gañan, porque eu estuve vendo, e sin ser un experto en procedimento administrativo, independentemente de cal sexa o órgano de contratación, o procedimento é o mesmo. E os prazos son exactamente os mesmos, non, señor secretario? A ver, os prazos legais son os mesmos, o único que hai que convocar ao mellor 2 plenos, que probablemente durante o procedimento un xa teñamos e o único problema sería convocar un extraordinario, como moito. Insisto, aquí non hai ninguna motivación por escrito, co cal isto xa nulo seguro. Onde está a motivación? Aquí só me din, mire, como nos apetece, como pasábamos por aquí, ímos de quitar esta competencia que a lei di que do pleno e vamos a pasar ao alcalde, para poder
gastar 1.325.000 euros sen ter que dar explicación no pleno. A ver, por que a lei pon eso, secretario? Vostede é capaz de explicarme por que a lei o pon así? E só en casos excepcionais se pode facer esta vocación de competencias. O tipo que fixo a lei, por algunha razón o faría. Digo eu, non sería por, bueno, vámoslo poñer así para que o secretario do Carballiño, veña, a primeira de cambio e de a volta. Insisto, non está motivado. Non hai unha soa explicación. E volvolle dicir, primeiro que xa non ven no expediente co cal xa temos un problema de base, pero que, inda que me digan ahora, é por rapidez, é mentira. Que se van ganar 2 ou 3 días. Se vostede me explica que se gana un mes, direlle, bueno, pois podemos falar. Que se gana un mes, o órgano de contratación é independente, os prazos son os mesmos, os prazos que hai que dar para a apertura de unha cousa, os prazos que hai que dar para outra, son exactamente os mesmos, non sei onde está ese beneficio. Canto imos ganar, Nacho, en tempo? Canto imos ganar? En principio, os tempos relativos á convocatoria dos plenos e o desenrelo dos plenos. E convocar un pleno extraordinario pódese convocar con 24 horas, un extraordinario urxente, un día. Imoslle quitar esta competencia ao pleno, imos quitar de darlle luz e taquígrafos a en que se vai gastar 1.325.000 euros en obras por gañar un día. E encima non o pon aquí en ningún sitio. Home, eu creo que, Paco, de verdad, non? Eu insisto, eu estou seguro que se vostede estivera na oposición e aí estuvera un alcalde do PP, estaría poñendo grito no ceo dunha maneira, porque isto non ten sentido. Se me di que ganamos un mes, digo, vale, veña, pois podemos falalo. Pero estálle dicindo o secretario que se gana o tempo de convocar un pleno. E se temos en conta que hoxe se podía ter traído con convocar dentro dun... Ainda non está, pero a cantidade xa está. Xa sabemos que é exactamente 1.325.477,55. Non casualidade, que afinado está, Pero non está o tema. Ainda faltan... Vale, pero é convocar un pleno, que un extraordinario urxente convócase dun día para outro. É que o pleno, ao final, a vostede para que lle sirve? Claro, para que está o pleno? O pleno ten unha serie de competencias, vale? Teñen maioría absoluta e poden reducir a mínima expresión. Pero é que xa, insisto, é mellor que os anulemos. É mellor que os quitemos, vale, non, o que sería, de verdade, máis sería incluso que esperaba que o fixera na primeira intervención, porque sería mínimamente ético para xustificar que explicara que obras van neste paquete, porque se está tan afinado o prezo, é porque vostede sí xa sabe que obras van. Eso era un mínimo que podía explicar, pero bueno, está claro que aquí estamos de máis. Ricardo. Bueno, nós xa anunciamos o voto a favor desta delegación de competencias a favor do alcalde. Explico por qué. Nós chegamos a un acordo con vostede para facer perdón, está... Outra vez isto, sí. Digo que anunciamos o voto a favor. Nós chegamos a un acordo con vostede para unhas determinadas obras que se facían a cargo do remanente. E temos o compromiso con vostede de que se van facer dentro deste ano. É así, non? Pola nosa parte non llevamos poñer ninguna pega ni ningún pau nas rodas para que non se poida facer. É certo que se isto o órgano de contratación é o pleno, a cousa retrásase. A cousa retrásase porque non é solamente o pleno extraordinario. Hai que pasar antes por xunta de portavoces, hai que pasar despois por comisións e despois chegar ao pleno. E iso pode provocar unhos retrasos que nós non queremos en ningún caso. Xa lle dixen cando falamos do uso do remanente, que isto non é un voto en blanco nin que faga usted o que lle dé a gana. Vamos a exixir o cumprimento dos compromisos. Esta delegación de competencias é deixarlle todas as facilidades para que o faga, pero ao mesmo tempo leva a asunción pola súa parte de toda a responsabilidade. Polo tanto, espero que cumpla o prometido e que todas estas obras estén licitadas e estén feitas ao longo deste ano. Pola nosa parte, xa lle digo, non vai ter problema ningún ni ningunha pega para facelo, pero a responsabilidade sí que ya vamos a exixir. Nada máis. Bueno, basicamente é o que dicíamos, agosto é un mes inhábil e vai a coincidir vacacións de, pois, cando non é o arquitecto e o interventor, cando, entonces, bueno, hai que agilizar o tema se queremos quitar as obras en tempo. É simplemente do que se trata. Podíamos facer o que dicía, en vez de que pasara de 900.000, pois facer un de 800 e outro de 500, pero, bueno, entendemos que é moito máis ágil facelo así. Os veciños o que teñen é ganas de que se lle fagan as obras, e nós o que temos ganas é de empezarlas canto antes, porque hai xente que, olles, cada vez que vou a un medio de comunicación, cando empezan aquí, cando empezan ali, esa é a realidade. Entonces, bueno, nós vamos votar a favor, non sei se
Si queres... Non hai outro turno? Sí, no, digo. Perdón, continúe, perdón. No, xa está. Gracias. Bueno, si tiña claro o voto en contra desto, despois de escoitar o señor alcalde e o portavoz do Grupo Popular, vamos, témolo moito máis claro. Home, que vostedes negociaran as obras a porta pechada nun despacho, bueno, pareceme ben, é responsabilidade súa. Ahora, que a oposición e os veciños e veciñas do Carballiño pensen vostedes que non teñen dereito a coñecer con detalle, e de viva voz por ustedes, home, tendo un pouco de vergonza de onde se gastan os cartos dos veciños e veciñas do Carballiño, penso que sería interesante, porque é que senón é mellor que pechemos o chiringo, porque xa, por privatizar está todo privatizado, pechamos o chiringo e hasta 2023 que leve isto unha xestoría, porque é tal cual. É tal cual, e enterámonos pola prensa, pola plataforma de contratación, porque información témola xustiña, pero xustiña, e que aquí veñan 1.325.000 euros, que non son 1.325 pesetas, e que aquí nadie diga como se van a gastar, onde se van a gastar, pero é que xa vou deixar a oposición non lle queren facilitar información, pero teñen as veciñas e veciños do Carballiño esperando. Señor alcalde, vostede di que teñen moitas ganas de obras, pero teñen máis ganas de saber onde se gastan os cartos e como, porque o que se nos está vindo encima, porque os veciños e veciñas do Carballiño van a ter que pagar cos cartos dos seus impostos os erros políticos de alcaldes e concelleiros que estuveron aí gobernando, e van a ter que pagar, e se pagan os erros, porque se os pagaran os que toman as decisións políticas, pois, oye, sale vos do bolsillo os que gobernades, pois mira, pero non, inda por riba, tomades as decisións, e despois apandamos os veciños e as veciñas, e isto é así, 1.300.000 euros que non sabemos onde van, sabe o PSOE e o PP, os dous o negociaron e, bueno, veremos o resultado e iremos tendo información pola plataforma. E é mentira que sexa por axilidade, porque, vamos, vostedes non lles preocupa nada a axilidade. Véxanse as piscinas, véxanse o Paseo do Arenteiro, que o temos en obras en pleno verán, e cortado e demais. Alégrome que as comenzaran porque aquelo podía ser moi perigoso, pero, bueno, que vostedes pidan axilidade é bastante chamativo. Moitas gracias, nada máis. Sí, ben, alcalde, eu sei que non o vamos convencer de nada, evidentemente, pero eu pediríalle que por un momento se quitara o traxe de alcalde de maioría absoluta, se puxera de novo, fixera memoria, e lembrara o que é estar deste outro lado. Nos representamos, volvo a repetir, espazo común a 1.500 veciños. É dicir, non somos dous que pasábamos por aquí e entramos. Nos representamos a 1.500 persoas que entendo que teñen dereito a saber e teñen dereito á información, porque despois enchémonos todos a boca falando de transparencia. Transparencia, ula a transparencia. Donde está? Quitamos isto para ganar, non é un día, son 3, vale, como digo o voceiro PP, unha xunta de voceiros. Non é imprescindible se fai un pleno extraordinario só para isto. Tennos a documentación e convoquen un extraordinario urxente en 24 horas. E creo que todos imos estar de acordo, todos queremos que as obras se fagan pronto. Todos, ninguén, pero tamén, efectivamente, queremos que se fagan con luz e taquígrafos. Non é o mesmo que decidamos 17 concelleiros ou poidamos opinar, aportar ou decidir 17 concelleiros, que por iso recolle a lei o que recolle toda esta corporación, que todo se decida nun despacho coa asinatura dunha súa persoa. Non é o mesmo, claro, chamase democracia. O outro chamase de outra maneira, ten outro nome que non lle vou dar aquí. Eu enternéceme ver a fe que lle ten o voceiro do Partido Popular, e non o vou xulgar. Dou por sentado que o voceiro do Partido Popular xa coñece as obras que van neste paquete de 1.325.000, etcétera, etcétera. 325.477,55. Sinal de que xa se sabe que obras van incluirse nese paquete. Senón non habría un precio tan concreto e tan preciso. É o precio xusto, como o programa este da televisión. Entón, quero pensar e supoño que o voceiro do Partido Popular xa coñece esas obras. Sin embargo, nós non. Nós non temos nin idea de que obras van aí. Polo tanto, coñéceno vostedes dous, perfecto. Non sei cantos veciños máis do Carballiño, pero hai 14.000. E ese 1.325.000 euros que van xestionar proveniente do remanente é de todos, é de todos. De nós, daqueles, dos que están vendo a través de Badal, é de todos.
Por algo se fala de transparencia, por algo a lei recolle que cando son estes importes se fagan dunha maneira determinada. E volvo a decir, señor secretario, o feito de non incluir ningunha motivación no expediente, eso pode provocar a nulidade deste procedimento? Porque non está motivado, non vemos ninguna motivación. Logo en privado vamos ao meu despacho e os explico. Perfecto, pois agardarei as súas explicacións ferventemente. Bueno, a portavoz, a voceira do Bloque Nacionalista Galego. Dice que é vergoñento, que solamente facemos nun despacho a porta pechada. É a verdade que non chego a entender moi ben cal é o problema aquí, non? Nós temos a obriga, xa o expliquei unha vez, temos a obriga de facer as propostas que nós queremos boas para o Carballiño. Nós creemos que o alcalde debía ter isto mesmo con vos. Non o ten, vos saberedes por qué. Vos e il, nós non. Nós, ao día seguinte de chegar a un acordo co alcalde, luz e taquígrafos. Quedamos nesto. Tan sinxelo como eso. A nós acusarnos de ocultar é que non lle vexo ningún problema. Por outro lado, en canto a transparencia, o procedimento para un contrato de 1.300.000 euros é un procedimento aberto que se publica nas plataformas aos que nós temos acceso e aos que podemos verificar exactamente igual. Exactamente o mesmo. O único que conseguiríamos traendo esta pleno, que así o digo, considero que un erro do alcalde habelo feito así, habelo sacado por unha cuantía de 1.300.000, que o único que consigue é facer que isto tivera que vir a pleno. Que se iba a retrasar? Por suposto que se iba a retrasar. Por qué? Porque hai que convocar a xunta de portavoces e despois as comisións correspondentes e despois o pleno. E non quería eu ver o que pasaría aquí se iso se fixera cun día, e que nos dieran a documentación cun día. Eu, desde logo, non o admitiría. Non é moito mellor isto. Eu volvo a decir, vou buscar a documentación e fago continuamente na plataforma de contratación, e así me vou enterando. Que contratos van? Que decía? Non teño ni idea. Eu espero que vayan os que patou con nós. Espero que vayan os que patou con nós, que son os que anunciamos no seu día. Espero que sí, non o sei. Así, non teño máis socios. Pero non teño máis socios. Non teño máis socios, porque resulta que eles teñen maioría absoluta. Entón, nós podemos estar aquí facendo o que estades facendo vos hoxe, que é criticar e decirlle traigan ustedes isto a pleno, inda que se retrase, dame igual, inda que se retrase. Ou podía estar dicindo o mesmo que digo eu, que é que se faga canto antes. Nada máis que iso. Penso que é sinxelo de entender. Que nós nin estamos de acordo coa política de ocultismo que levan moitas veces encima, porque é así, pero precisamente neste tema de contratación hai unha plataforma pola que teñen que pasar, que irán ou non. Porque se tuvera que fiarme diles, asegúroche que non me fiaría. Pero como teñen que pasar por aí, e sei que podo mirar, pois vamos tirando, co pouco que temos. Volvo a repetir, vamos a votar a favor porque quero que conste que o Partido Popular non vai poñer ningunha pega para que isto se faga o máis rápido posible. E, por outro lado, o que che dixen, que vamos a exixir que se faga o máis rápido posible. Nada máis. Bueno, o tema do importe, está aquí o secretario, podeu informaron-mo a semana pasada que ao pasar desa cantidade tiñamos o que facer así, se non xa digo, éramoslo feito pois de outra maneira. Non estamos escapando ao pleno porque xa tiñamos delegadas as competencias para quitar a obra. En canto ás decisións, sí, hai decisións que o Concello vai pagar, pero algunhas de concelleiros do Bloque tamén. Non, digo, que di usted como se parece que son... Vamos a ver, digo que hai decisións de todos os grupos e de todas as corporacións. Que, oye, que se tomaron de... Xo dixen, os políticos en xeral, falei dos políticos en xeral. Agora recalco, vale, o Paseo de Arenteiro, oye, levamos aquí casi un ano escoitando a cantinela, a ver cando empezan, agora que empezan, non dixen eso, estou encantada de que empezara, a ver como acaba. Por favor, e os concursos, insisto, por primeira vez na historia deste Concello son en abertos con luz e taquígrafos, e non porque os puxera eu, ningún grupo do goberno, senón porque o exixe a Comunidade Europea e a Lei de Contratos do Estado. Son con luz e taquígrafos. Todos. Non eran así antes.
Porque Entonces, non queda bueno. outra. Alcalde, estou queda defendendo outra. aportar. Non lle estou... Non queda outra, non queda outra. Non lle estou falando de Vale, aberto ou mira, pechado, estou falando de aportar Vale. a oposición, a aportar Sí. algo. Vostede despois verá se o ten en conta ou non o ten en Bueno. conta. Estou defendendo o dereito a aportar. Sí, pero estou defendendo tamén que, oye, se hai un concurso en aberto... Foi o único que lle dixen. Vale. Bien, Atención, en contra.